Saben vostedes que existían unhas figuras fiscais, o canon medioambiental, o conocido como canon eólico, para gravar a instalación deste tipo de proxectos de renovables en terra. Existe agora mesmo para todos os que están instalados en Galicia. É certo que non tiñamos capacidade para facer este mesmo gravamen no lugar onde se instalarían os proxectos de eólica mariña, pero sí que hai unha posibilidade xurídica estudiada polos servicios xurídicos e, polo tanto, a previsión é que na lei se reflexe a creación dun canon para gravar as liñas eléctricas que conectarán, unha vez que cheguen a terra, os parques eólicos offshore coas subestacións eléctricas correspondentes. Aí sí que habería capacidade fiscal por parte da Xunta de Galicia e ali a previsión da lei é establecer un canon para estas instalacións. Por suposto, os resultados, a recaudación con este canon se adicaría tamén ás mesmas finalidades medioambientais hasta as que se está dedicando o canon eólico, centrado, lóxicamente, nos lugares onde hai estas conexións e tamén, por suposto, centrado no sector da pesca, ademais de garantizar a coexistencia dos recursos.